Benvidos a Lugo de Norte a Sur, o espazo da Fundación TIC realizado polos alumnos da Escola de Maxesón. Ocupará os nosos primeiros minutos de programa o aforro. A Deputación ofrece gratis aos concellos a revisión integral de facturación eléctrica demandada por alcaldes. Temos outros asuntos da semana dos que facemos repaso en titulares. Comezamos. Desactivado o dispositivo polo temporal de neve que afectou a provincia tras quedar despexada a rede viaria e diante da mellora das previsións meteorolóxicas. O sur da provincia acollerá formación en agricultura ecolóxica dentro do programa Fórmate en Verde. A vicepresidenta da Deputación presentou en Monforte esta iniciativa da que poderán beneficiarse 900 persoas. O prazo de inscripción abrirase o 25 de febreiro. Seguindo os pasos de Xoán de Muxa, achegarémonos hoxe ata o municipio de Antas de Ulla. No capítulo de Entroido destacaremos a Festa da Androlla. A nosa protagonista gastronómica de hoxe é o Oso de Salcedo, unha das tradicións máis singulares e antigas de Galicia. No remate do programa disfrutaremos do desfile de máscaras e comparsas que participaron no concurso infantil de disfraces en Lugo. A Axencia Provincial da Enerxía revisará a factura eléctrica dos 47 concellos adheridos ao Clube das Renovables, que así o soliciten. O obxectivo é comprobar irregularidades no recibo para que as entidades locais non paguen máis do que realmente se consome e evitar con elo abusos por parte das compañías eléctricas. Con este asesoramento, que poden solicitar ata o próximo 25 de marzo, os concellos poderían aforrar ata un 20% ao ano nas súas facturas. A elevada contía mensual na factura eléctrica supón un dos gastos máis tormentosos á hora de facer números nos concellos. Alcaldes lucenses denunciaron que nos últimos anos o recibo disparouse considerablemente e temen que se pague máis ás eléctricas do que realmente se consume. Por elo, a Deputación ofrecerá aos 47 concellos inscritos no Clube das Renovables unha revisión integral da factura. Dar unha resposta rápida, ágil e eficaz a unha demanda dos concellos en relación coa súa relación cas empresas que suministran enerxía eléctrica. O estudo realizarase pola Axencia Provincial da Enerxía, que complementa as auditorías do Programa Europeo Lugo O2, coas que se están a dotar os concellos de infraestructuras de aforro, como, por exemplo, o cambio no alumeado público por lámpadas de baixo consumo. Que a día de hoxe conta con dous técnicos, un enxeñeiro superior, que o director da propia axencia, que é Antonio Álvarez, un enxeñeiro técnico, un técnico en FP e dous apoios administrativos que se encargarán da análisis pormenorizada daqueles concellos que decidan adherirse ao tema das auditorías da facturación eléctrica. Estudaránse varias cuestións, por exemplo, se as condicións da contratación coa compañía son as mellores que existen hoxe no mercado, se se paga unha penalización ou recargo innecesario, se a empresa aplica ben a liquidación do solo e subsolo, erros na factura ou se a tarifa se axusta ao consumo real e á potencia contratada. Os concellos que soliciten este asesoramento, totalmente personalizado e a custe cero, deben facelo antes do 25 de marzo. Coas conclusións que deriven do estudo, cada ente local podería aforrar no recibo ata un 20% do gasto anual. Como fixemos na propia Deputación Provincial, en relación con anos anteriores, a Deputación logrou baixar a factura un 25%. Esta cooperación provincial supón ademais un dobre aforro para as arcas locais, xa que un estudo deste tipo custa no mercado ao redor de 5.000 euros. E voltou á normalidade a provincia despois do último temporal de neve que obrigou a reforzar cos medios do Parque Móvil Provincial o dispositivo especial que activou a Deputación en todos os concellos, a Gasa Mariña e a Terra Chá. Entre as actuacións levadas a cabo cabe salientar a apertura do acceso a unha vivenda en Baleira para trasladar a unha persoa que precisou unha máquina de oxíxeno a un centro médico. Tamén a limpeza da contorna dos albergues de Piornedo e os Ancares para deixar paso libre a 32 automobilistas. A neve que cubriu Cervantes a comezos desta semana fixo necesario o apoio do dispositivo do Parque Móvil Provincial. Hai neve en todas as aldeas, das 130 que temos casi, prácticamente en todas. E agora temos o camión tamén da Diputación que nos vai ayudar, que nos cae ben, porque senón non damos quitado de todo. Para despexar as vías e atender as incidencias en toda a provincia, interviron 109 operarios e 56 vehículos. Estuvemos quitando neve nos pueblos, foi bastante difícil, porque había moita xeada por baixo, pero, bueno, foi bastante ben. Agora vamos seguir quitando arriba, porque vai o camión da Diputación,
para botarnos unha má, porque senón non damos andado. Estivemos contra a zona de Quindous, e agora arriba vamos subir arriba cara a Vilar de Mouros, Folgueiro, a Chao, por aí, detrás da Diputación, onde non pode entrar o camión da Diputación, pois vamos por Lan Roberga Cochillo. Unha vez que chegamos á pista donde nos dicen, xa baixamos a cuña a tope. A falla de suministro eléctrico foi un dos problemas ocasionados pola nevarada. Non funciona a calefacción, os señores maiores que teñen a calefacción posta nas casas, é un problema, sí. E o teléfono, que quedanse sin teléfono tamén. Claro, non haber luz. Nos vai a limpiar os accesos para poder acceder arriba ao repetidor que está arriba de todo, onde está o refugio. Desta volta, e ao coincidir coas vacacións do Entroido, a neve non deixou os nenos en clase. A xogar e a disfrutar da neve. Sí, carnaval hoy non temos nada que facer. Malia as dificultades, o manto branco debuxa paisaxes admirables na montaña de Lugo. O Plan de Emprego Fórmate en Verde da Deputación suscitou un grande interese na provincia, cun milleiro de consultas en tan só unha semana. Este xoves, en Monforte, ante un centro de representantes do sector agrícola, presentouse este programa de formación gratuita que o organismo provincial ofrecerá a 900 lucenses para crear empresas de gandeiría e agricultura ecolóxica ou xestión forestal sostible. As accións relacionadas coa agricultura impartiránse no Pazo de Tor, dada a importancia específica da actividade nas comarcas de Chantada e Lemos. Hola, benvenidos a la finca ecológica de Tanquián. Entramos nunha das explotacións de agricultura ecolóxica do sur da provincia da Man da súa propietaria, unha alemá que hai 20 anos deixou o seu país para emprender en Pantón unha nova vida. É un exemplo de que en Lugo é posible vivir deste sector. El mercado ecológico es uno de los pocos que no tiene pérdidas en estos momentos. Y pues nosotros vivimos de eso. Emily, que nos amosa algúns dos produtos que elabora. Hay zumo de tomate, que es una salsa de tomate tal cual, como se conoce, de toda la vida. Y después hay un mogollón de distintos sabores de mermeladas. Asegura que esta é unha boa alternativa para combater o despoboamento no rural. Que es una alternativa, sobre todo porque los gallegos casi todos tienen un terreno o una casa que se puede rehabilitar, con lo cual ya tienen un sitio y no tienen que comprarlo. Y después, porque si en las ciudades no hay trabajo, os aseguro que aquí sí que hay trabajo. Esta foi precisamente unha das ideas que transmitiu a vicepresidenta segunda da Deputación na reunión que mantivo en Monforte con representantes do sector da agricultura ecolóxica para presentarlles o programa Fórmate en Verde. Pois a Deputación, en principio, aposta por dúas vías principalmente. Unha que é o emprego e, por outro lado, para fixar poboación no rural. Entonces, tendo en conta estas dos premisas, o que fai é un plan de emprega verde que na zona sur da provincia aposta pola agricultura ecolóxica, porque ademais é un potencial da comarca, e o que pretendemos é aproveitar os recursos naturales, aproveitar ese potencial que de maneira innata se ten. Será no sur da provincia onde se impartirá parte destinada á formación en agricultura ecolóxica. Hai que como seleccionar. Solo puedes dejar de ir a semilla la planta como máis fuerte. Dende o Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica tamén valoran este programa formativo que no norte da provincia se centrará no sector forestal e no centro na gandeiría ecolóxica. É importante, pois, sobre todo, pois, transmitirlle coñecemento aos agricultores, aos gandeiros, e o resto da población, sensibilizalos sobre estas prácticas, sobre estes temas, que en moitas explotacións pasar dunha produción convencional a unha produción ecolóxica non é un abismo. Os que se decidan a dar este paso teñen un mercado que vai a máis. E que a mellor carta de presentación para chegar a Europa con produtos alimentarios é unha certificación ecolóxica. Na semana do 25 de febreiro abrirase o prazo de inscripción. Poderán beneficiarse 900 persoas grazas ao millón de euros que se investirá na iniciativa, financiados nun 80% con fondos europeos do Lugo 2. Con bo apetito celebraron o Entroido os escolares do Colexio Plurilingüe da Pontenova. O centro educativo organizou un almorzo saudable dentro das actividades de Entroido co fin de concienciar desde as idades máis temperás da importancia de comezar o día cunha alimentación san, unha práctica que levan a cabo ao longo do ano a través do programa educativo Mensa Incorpore San. Os máis pequenos do Colexio Plurilingüe da Pontenova deron a benvida ao Entroido con hábitos sans. O día de disfraces no cole comezou no comedor cun almorzo saudable a base de froita, cereais e leite. Uvas, plátanos, e fruta. Sí, sempre trae plátano. Algúns aínda lles custa falar, sen embargo, teñen claro as súas preferencias. As uvas.
Leite. E quen mellor que os escolares máis maiores para explicar a importancia de seguir a diario estes hábitos na casa e combinalos co exercicio físico, tal e como aconsella a Axencia Española de Seguridade Alimentaria e Nutrición, na pirámide NAOS, que significa N nutrición, A actividade física, O prevención da obesidade, S saúde. Aprenderon rápido a lección porque eles saben os beneficios dunha alimentación sá. Hai que comer moi saudable, porque eu son alto, pero algúns son moi pequenos e non chegan nin a darlle de cabeza ao balón, nin poden permitirse comer tantas gominolas. E que, xa se sabe, Mens san, incorpore san. Mens sa, incorpore sano. Así se chama o proxecto posto en marcha polo centro educativo, co que se quere inculcar aos nenos un consumo saudable máis aló das aulas. Importante non solamente que o coman aquí, sino que o trasladen a casa. A lo menos, a mensaxe quedou clara. E outro gran sabor, neste caso do embutido tradicional do corazón dos Ancares, que nos levou a Navia de Suarna para participar da Festa da Androlla, que este ano chegou a súa 23ª edición. A pesares das baixas temperaturas, a cita congregou a centos de persoas que tiveron ocasión de probar as excelencias dun produto que espera cadar a declaración de indicación xeográfica protexida. Agás no Bierzo, a Androlla non se fai fora de Galicia. Se o butelo é o rei, sen dúbida, a Androlla é a raíña da montaña. En Navia de Suarna é a soberana da festa gastronómica que se celebra dende hai 23 anos o domingo de Entroido. Temos preparado sobre 3.000 kilos aproximadamente, ou por aí, non sei se se venderán realmente, pero temos sobre 3.000 kilos preparados de Androlla, non? E outros embutidos, temos de todo. Nosotros que fomos os pioneiros en comercializala, pois realmente costounos moito traballo dala a conocer e é un produto reconocido a nivel nacional. Dos vendedores que acudiron á feira, Paloma é a máis antiga, leva 20 anos facendo a Androlla na casa. A Androlla leva costela, pieles, que é típico aquí na nosa zona, despois vai adobada con pimentón, dulce, picante, allo e sal. Despois é afumado con leña de carballo. Segundo o tamaño da peza, precisan de 15 a 20 días de curación. Teño de mercar 4 androllas, porque pareceronme que estaban moi boas e non quero marchar para casa sin levalas. Na Praza da Vila cociñáronse 300 kilos de androlla repartidos polo concello. O tempo non acompaña, pero o público sí. Entonces é o que ten esta festa, que se está consolidada. A androlla pois é un produto de calidade. A sona e sabor do embutido dos Ancares atrae a visitantes de toda Galicia, Asturias e León que puideron degustala de balde. Está buenísimo, riquísimo. Muy rico porque como lleva el cuero y eso, pues muy bien. Vimos do Club de Montaña Caixado das Pontes, do Club Caixado das Pontes, a festa da Androlla, aproveitando unha visita aos Ancares, á neve. A Androlla é riquísima, para probar, un pouco picante. De León tamén vei, e pasando os Ancares para ali, Candín Espinareda, todos esos pueblos, veia e casa. E así, coa cubillo da carpa desafiando a choiva, a Androlla triunfou entre fiéis e novos seguidores. Mañá sábado, o recinto ferial de Gontane, en Abadín, acollera por 8º ano consecutivo a Feria do Grelo, Expo Grelo. A Deputación Provincial aporta unha axuda de 3.000 euros como apoio para promocionar estes produtos autóctonos e así reactivar a economía da provincia. Durante a mañá poderánse degustar distintos pratos elaborados a base de grelos e ás 2 da tarde entregaránse os premios ás mellores cestas. O Entroido tamén pasou pola Escola de Imaxe Son da Fundación TIC. Os alumnos de segundo curso de Producción de Espectáculos e Eventos aproveitaron a data para facer unha práctica evaluable nas súas calificacións finais relacionada cos materiais e recursos de atrezo das representacións escénicas. Cun material e tempo determinados tiveron que construir o seu propio disfrace. Valorouse a orixinalidade, o bo remate e a adecuación recursos-tempo. O mellor, o de Pingüino de Iria Rodríguez, seguido do Oso Panda de Vanessa Abraldes e a Mariquiña de Cristina López. Esta práctica puntúa nas calificacións finais do ciclo.
O 13º Premio Aresa de Desenvolvemento Rural recaeu na empresa villavesa Champivil. O Premio Aresa nace no ano 2000 co obxectivo de premiar a unha persoa, empresa ou institución que houbera contribuído de xeito destacable á mellora do ámbito rural de Galicia. Champivil adícase á elaboración e comercialización dun amplo abano de produtos agroalimentarios desde grelos e berzas, a arroces e tortillas, pasando por varios tipos de setas e fungos. O vindeiro mércores día 20, a Facultade de Humanidades acollerá as segundas xornadas en xestión e mediación cultural. Co ciclo Innovando no eido profesional da cultura, nas xornadas se analizarán, entre outros asuntos, as mellores formas de innovar nas empresas culturais e na súa difusión. A Federación de Asociaciones de Veciños de Lugo organiza co apoio da Deputación varios cursos enmarcados nun plan de dinamización das áreas verdes da cidade. En marzo haberá un obradoiro sobre a posta en marcha dun horto familiar de manexo tradicional e en abril impartirase un obradoiro de introdución á poda e o inxerto. En xuño o curso dedicarase á produción de flores e plantas mediciñais en horto e invernadeiro no entorno de Lugo. Xa en setembro e outubro, outros 2 cursos versarán sobre o cultivo de árbores frutais e manexo de plantacións forestais. Estes obradoiros serán gratuitos. O mal tempo tampouco impediu esta semana que un ano máis o oso de Salcedo saíse da súa cova. Nesta pequena localidade do concello de Pobra de Brollón consérvase esta tradición, unha das máis singulares e ancestrais do Entroido en Galicia. Aínda que se descoñece a súa orixe, podería derivar de rituais do Paleolítico. O son dos cencerros anuncia cada luz de Entroido a chegada a Salcedo do Oso, unha das figuras máis ancestrais en Galicia destas festas. E como reciben as dúcias de veciños que se dan cita nesta localidade do sur da provincia de Lugo? Con mucho nervio, ¿sabes? Porque es algo que gusta, pero que a la misma vez da miedo, porque, no sé, con todas las trastadas que hace y todo, ¿sabes? Es un miedo que no te lo puedo explicar, pero es algo que me gusta. O obxectivo do oso, que sae da cova na que hibernou durante meses, é dar a benvida a primavera tiznando cunha mezcla de cinza e auga a todos os presentes. E con esa tinta, digamos, que che dá, que te purifica ata o ano seguinte. Pero non traballa só. Conta con 14 criados, os que máis se resisten acaban no chao, e algúns mesmo en panos menores. Intentar escapar, pero ao mesmo tempo queren ser pintados, porque según dixe a lenda que dá suerte ser pintado pelo oso. Outros prefiren non resistirse. E convencelo con boas palabras, aínda que sen éxito. Yo le ofrecí matrimonio, le ofrecí hacerle 7 ositos, le juré amor eterno, pero no hubo manera. Caí en sus redes. Pero ninguén se quita a pintura ata que acaba a festa. No, si no, ¿qué es? ¿Que me van a poner así? Ahora tengo que conservar esta estética. A súa zona está a gañar cada vez novos adeptos. Porque non la han aconsejado. Nos dijeron que era algo diferente, que había que vivirlo. Outros repiten. Es la tercera que vengo, porque me gusta, me parece así como muy ancestral. Un carnaval diferente. Descoñécese a orixe desta tradición. Crese que naceu co mesmo pobo. Algúns antropólogos falan mesmo do Paleolítico. De feito, os vellos, máis vellos do lugar, recordan que os máis vellos xa lle falaban do oso. Se conservou precisamente porque é un lugar illado dos núcleos de poboación do medio urbano. E hai oso de Salcedo para moito tempo máis. E a mellor proba é a versión infantil desta festa que garante o relevo xeracional. E máis arriba de Salcedo no mapa, xusto no centro xeográfico de Galicia, tópase a comarca de Ulloa, composta polos municipios de Palas de Rei, Monterroso e Antas de Ulla. Este último municipio é hoxe o destino do noso camiñante especial, Xoan de Muxa. Non perdan detalle. Ola, camiñantes. Quen me iba a decir a min fai un montón de anos, cando era o máis novo, que viña con os compañeros por aquí e sempre lle daban un pouco zurro ao coche, que eu non tiña nin carné. E aquí hai un relieve, entón viñas co coche, que está a carretera bella. E entón o coche facía, vas así con un suspiro. Bueno, pois con ese suspiro estamos sobre este río Ulla. E aquí confrontan o concello de Monterroso, que xa o vimos, para a dereita miña, e para a esquerda, antes de Ulla, que nos depara cousas interesantes. Imos e vamos a camiñar. Vire comigo, é interesante.
Bueno, pois isto é nada máis, é nada menos que a Torre de Amarante. É unha torre da lá do século XII, XIII aproximadamente. É unha torre da que, bueno, pois, para non liarnos cos anos e coa xente que pasou por aquí, pois toda a xente que nos vedes a través da canle internet e todo eso, ou podéis ver no blog da Deputación, do que chame logo ti, onde ve sendo, pois veréis aí que vos narro o que é este castillo, a historia, e un pouquiño máis, porque é biografía bastante completa. Vamos a seguir o camiño porque hoxe é interesante. Bueno, camiñantes, hoxe os meus compañeiros e eu intentamos subir aquí arriba, mostrarvos o que é o Monte Farelo. Hai uns petroglifos que me gustaría a min, que aí hai o que se chama, é coñecido, bueno, pois é un equinoccio, que é o que marca o solsticio do verán e do inverno. En este monte é onde limita os concellos de Antras de Ulla co concello de Lalín, que curiosamente foi este fin de semana a festa do cocido. Pois teño que darvos as gracias un día máis por estar con nós, e o que vos digo sempre, vémonos no seguinte camiño, eso sí, facendo un apuntamento. O programa de hoxe quizás sea un pouco máis corto, pero foi intenso. Vémonos no seguinte camiño. E como non podía ser de outro xeito, a despedida protagonizan hoxe os disfraces e carrozas que tildaron de cor as rúas da capital lucense, coas imaxes do concurso de disfraces dos máis pequenos, organizado dentro das actividades municipais, poñemos hoxe o punto final. Vémonos a vindeira semana. Grazas por estar aí, señores. Unha aperta. Non son Clara, Mario, Aroa ou Cintia, son monecas recortables. De vestido rojo. Cogimos un trozo de cartón y lo pintamos. De muñeca recortable. De un vestido lila y negro y rosa. Coa súa comparsa recibiron o primeiro premio do concurso infantil de disfraces de Lugo, no que Samuel foi o gañador individual e o rei Arturo e Xenebra por parellas. Se premia o material reciclado e tamén o material feito na casa, non o comprado, é o que máis se premia. A originalidade e, bueno, todo o que sea conservar e reciclar. E así o fixo a maioría. Os astronautas. Agradecerle a los papás y a las mamás y a los bares de la zona de la ludoteca que colaboraron aportando botellas, cartones y papel albal de envoltorios de bocadillos. A Armada de Albeiros. Collemos unhas bolsas de basura e os fixemos. Puxemos follas e celo por encima. E a Guerra das Galaxias. Son o Jedi e Obi-Wan. Nave e tripulantes acadaron o premio especial o disfrace reciclado. Polispán, basicamente, e despois tapas de botellas de deterxente e de outras cousas. Todo se pode volver a aproveitar outra vez. Máscaras e público, todos gozaron do desfile máis doce do entroido lugués.